A través dunha carta remitida á subdelegación do Goberno, a directiva da patronal local solicita o incremento do número de efectivos na comisaría da Policía Nacional. Dende a entidade entenden que a escaseza de axentes na rúa, na actualidade só hai unha patrulla dispoñible, está a provocar unha sensación de inseguridade na cidade, que vai a máis nos últimos meses, a consecuencia de pequenos roubos en establecementos comerciais e bares. A solicitud que estamos reiterando outra vez á subdelegación do Goberno pois é un segundo escrito onde lle reiteramos que Ribeira, con 9 parroquias e unha geografía bastante amplia, necesitamos que incremente máis dotación de Policía Nacional, porque, falamos co jefe de comisaría e, nos di que só dispoñen dunha patrulla, co que significa que esta patrulla, se ten algún detido, pois xa non pode deixar de cuestionar o detido e non pode acudir a donde se solicite. Entonces, o noso que intentamos é que doten de máis dotación na comisaría de Ribeira. Nos temos conocimiento e sabémolo certo de que a comisaría é efectiva nos casos de detenciones destes que entran a roubar ou desta xente que está polas calles, que eles o seu traballo fan, pero que si é necesario nós sabemos incrementar a dotación que lle aporten a eles, claro está. O traballo é efectivo, nós eso sabémoslo de antemán, pero o que lle solicitamos é máis dotación. Un problema, ademais, que se agudiza, segundo eles, debido á presenza de toxicómanos e pequenos traficantes polas rúas, que dan unha mala imaxe e provocan un certo medo entre a veciñanza, que mesmo evita transitar polas rúas a determinadas horas do día e deixa de ir aos establecementos comerciais.